Que tal, señoras e señores? Son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Ademais, unha tarde moi especial porque é mércores de cinza, é o enterro da sardiña, é o día dos namorados. Así que hoxe... Ai, ai. Galicia, sí. Eu estou namorado de ti, Galicia. Todas as tardes aquí, facendo música. Coas nosas cancións. E coa nosa cociña. Está dando risa a señores normal, porque están vendo un corpazo. Están vendo o corpo da súa vida. Mira, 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 oficial. Mira, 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 mira. Aí está. Mira. Vale, xa. Xa, porque ademais, como sabedes, neste programa temos que cociñar. Entón, é mellor non verme a min e ver a cociña. É moito máis interesante. Bueno, moitísimas grazas á xente que nos seguides nas redes sociais en @voltascoprato. Sabedes que temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que hoxe cociñan no Día do Amor dúas persoas namoradas, ainda que parece que non, de verdade. Hai xente que os quer. É así. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. O que acabamos de ver por aí atrás, Que pasa? Non sei, había unha tele ali. É viste? Sí. Clase, estilo, elegancia. Sí. No, de eso non vimos. Bueno, señoras e señores, hoxe temos connosco a Xulio Mato, que está namorado, entendo, non? Sí, home, claro. A tope, a tope de amor estás. Da vida sobre todo. E do resto tamén. No, e atención, porque hoxe, no Día do Amor, como non, temos connosco a deusa das tortas. Dios, de verdad, como sería unha torta de amor? Ah, vou facela hoxe. No, dalla. Sí, claro. Dalla. Vas facer unha torta de amor? Bueno, pois non te anticipes aos acontecementos e imos ver que nos trae a nosa queridísima Carmen de Arbo. Hola, boas tardes, son Carmen de Arbo. Vino aquí a este programa para facer unha demostración das orellas que eu fago na casa. A que máis me gusta é a orella de porco, leva a cocer o seu tempo, máis tempo, menos, depende. Con un pouquiño de pimentón e un pouquiño de aceite están geniales, Estes cociñeiros profesionales pues tendrán ao mellor outra maneira de facelas, que ao mellor está máis rico. E logo tamén me gustan as orellas dulces, que tamén están moi ricas. Saludos para todos. Un aplauso para Carmen, que está connosco no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Que auténtica maravilla. Bueno, está moi interesante o programa de hoxe porque chámase Cómeme a orella, que pode ser algo gastronómico, non? Tamén pode ser algo moi amoroso, ben ao fío do que pasa no día de hoxe. E ademais hoxe temos outra batalla das que nos gustan. Atención, porque hoxe temos... Mirad as vosas cámaras, non vos equivoquedes, Non vos equivoquedes, vale, os dous, estades? Hoxe temos batalla de orellas doces contra orellas salgadas. Aí está, Moi ben, fixéchelo un pouco cedo, pero quedou ben. Sí. Quedou bastante ben. É o primeiro día. Sí, é o primeiro día da semana de Merchi e pasan estas cosas. Bueno, Merchi, que vas facer? Que dicías que ibas facer algo moi amoroso. Claro, porque é San Valentín, pero é entroido. Claro. Entón vou facer unhas orellas de San Valentín. Xa, pero, espera, Carmen pedía orellas das de verdad. Quer dicir, Sí, eu vou facer orellas de verdade. Orellas. De entroido, doces, orellas de verdade. Ah, vale. Van ser orellas de verdade. Que queres que faga eu? De entroido mesturadas con San Valentín. Sí, claro. Vale, pois... Teño 2 de 3, o sea... Vale, entón entendemos que Entroido, a San nosa Valentín queridísima... e meu. Entendemos que a nosa queridísima Merchi vai facer as orellas doces. Sí, claro. Vale, pois polo tanto as salgadas quedan para... Xulio Mato! Pois sí. A ver, Cañotas. que vas Sí, facer? señor. Pois unhas orellas de porco. E vou subir á posta e vou meter un poquinho de morro tamén. E vounas facer cunhos millos, vounas facer así cruxentiñas á grella, acompañada dunha especie, non son migas tal, pero como unha especie de miguiñas con panceta, con tociño entrefebrado. Moi rico, moi de entroido, moi de San Valentín. De vigilia non. De vigilia ainda non empezou. Mañá. Hoxe manda carnal ainda, O sea... Sí. Bueno, no, pero o que ti queires. Sí, ás Como ti queires. 8 enterran as ordiñas. Hasta as 8. Entonces hai que dar bien. Pois, señoras, señores, hoxe comemos a orella. No Voltas co Prato, cociñamos a orella, marchamos con Merchi Rodal, a deusa das tortas. Vamos alá. Imos facer unha masa de orellas. Veña. Entón, poñemos 250
gramos de fariña, supermasa orellas. Supermasa, acordádemos. 50 gramos de manteiga. ¿Ves? 250 de manteiga. Podría ser manteiga cocida de vaca. Xa. Bueno, no printe, Sí. pero tamén pode ser con manteiga. Eu imos facelas con manteiga, vale? Eso, que decía Merchi, te delo aí debaixo, vale? As Manteiga cantidades cocida todo o ou proceso. E se non, manteiga nas normal? redes sociais. Manteiga, podría Sí. ser de vaca. Sí, e quedarían moi aromáticas, moi ricas, Moi ben. Anís. Ah, que ben. Pode ser tamén o anís pequeniño a esencia, pero a min gustame máis este. O chorriño. chorro de anís sempre é fundamental. Xa. Esta receita, porque antes preguntaba eu a Livia, Sí. leo preguntaba toda a semana se esta receita é familiar ou non. Casi. É Casi. da nai da miña mellor amiga. Entón non é familiar da túa. Casi, como se fora. Non te estou dicindo que casi. Va, Na va. miña casa nunca se fixeron... Que vas decir? Que na miña casa non se fan orellas, fanse moitos filloas. Pero orellas, pois non. Paren as rotativas. Paren as rotativas porque na casa de Merchi Rodal, deusa das tortas da televisión de Oxe, Galicia, é o día do amor. É o día do amor, cañotas. Non me toléis. mestra dos doces, Amor. non se fan orellas. Fanse unhas filloas boísimas. Bueno, en calquera caso, que nos chama xente da casa, 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato ao que podedes chamar e comentar, pois se tedes algunha receita diferente de orellas, porque Home, claro. a verdade é que hai moitas receitas, igual que pasa coas fillós ou coas chulas, que as facíamos outro día, hai moitas receitas de orellas, así que queremos sabelas todas, chamade ao Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra na televisión que Legal. che come a orella. Moi ben. Unha cullerada de azucre. Oh, moi desfácil, moi... Contame como se fai esa orella. Que ben traído, Contame. Que Contame che aí. conte oído a Sí. receita das orellas. Sí. Saberás que non. Que selección musical máis bonita temos neste programa, Recordade que está no Spotify tamén, do Voltas co Prato. Podedes buscar aí as mellores cancións que as que vos divertiredes moitísimo nas festas. De verdade, Vamos. Aberta tamén a contratación, do trío platino deste programa. Bueno, amasando, non? Amasamos e nada de 5 minutiños e desexamos repousar unha hora. Terás Ok. que facer a túa masia. Pois deixamos a Merchi Rodal aquí, mesturando e repousando, e imos con Xulio Mato, o home enamorado deste plató. De min, quería dicir. Bueno, de ti. Sí, ó. De ti. Teño estado máis enamorado. Hoxe sí, de ti. hoxe sí que hai contrastes no programa, porque dun lado temos unha masa dunha sobremesa e aquí temos xa A deusa do porco. aceite, O orella, O touciño. Touciño. Moi ben. Allo. Mira, vas comer unha orella hoxe que vas flipar. A ver que orella como hoxe. Xa o verás. Ese é o. Aquí vas comer esta. Ah, está ben, é bonita, E con ese morro, vale? Moi ben, moi ben. Xa verás. Mira, vas probar as dúas e despois escolles ti tamén, vale? Sí, perfecto, encantado. Bueno, eu na miña casa sí que se fan orellas, Vale. É moi bo, De eh? sobremesa, De dices. sobremesa, De de sobremesa. sobremesa. Vale. Vale, Mira, entón, ti aquí vas facer temos. orellas salgadas. Aceite, allo e tociño entrefebrado, vale? Moi ben. E aquí teño un poquinho de pan. Que vamos a esperar que dore un poquinho máis o allo, e mentras non dora, mira, estirámoslo así un pouco e vámoslo, o sea, humedecer simplemente con un poquinho de agua, solo humedecer, non mollar. Por qué? Porque fai falta que se humedezca para que se desfaga máis fácil aí. Ah, vale, porque despois entendo Queremos que se vas vaya meter na desfacendo. tixola, non? Eso é. Vale, Necesitamos que se vale. desfaga, entón simplemente o salpicamos un poquinho, vale? Peza ben, é pan e touciño. Hombre, Já está. e con eso xa te lo camiño, Sí. eh? Bueno, con ahora, queixo mira, tamén. Co queixo tamén, pero bueno, con touciño e co pan. Sí, mira sí, que é verdade que isto sí. é unha pasada de rico, Isto é unha virguería, Unha virguería. É unha Entón, ahora, virguería, mira, guau. vámoslo deixar aí, Vai estar boa, que se vaya, e vamos a axudarnos con 2 culleres de madeira, e vámoslo ir rompendo, vale? Ah, va rachar todo o pan, claro, por vámoslo iso ir dicías que rompendo iban para ser vaya como unha especie de desfacendo. migas. Claro. Vale. Eso, entón, o que vamos a facer é aquí é onde vamos a engadir despois eses millos cruxientes, vale? Crocantes. Crocantes. Toco cruxiente Xa, ahora. xo aprendimos, hai moitos programas, vale? Di crocante. Crocante. Non tratante, crocante. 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 Entón, mira, ves, vámoslo rompendo así, a cada paso ímoslo romper máis, Vale. Isto queda super rico, queda crocantiño. Empápase moitísimo, claro, de... Además, algo Do sabor, do sabor. lixeiriño. Este, para rematar o entroido, é Algo maravilloso para lixeiriño. despois empezar ca vixilia que Correcto. nos vai privar de todo isto. Claro. Evidentemente. Seguimos rompendo, así poquinho a pouco, e despois vamos a deixar que se sigan facendo as solas. Ala, que guai. Entón, mentras se Como nos va facendo, vou ir machacando un pouco
os millos. Moi ben, pois creo que chegou o momento de que veña a nosa queridísima convidada do día de hoxe, que pase, por favor, Carmen de Arbo, un aplauso para ela. Hola, boas tardes. Hola, Carmen, arríbate aquí. Que traballadores, sabes? A verdade é que sí. Espera. Carmen ben customizada para a ocasión porque ben, podemos dicir un pouco de entroido, un pouco de San Valentín. Efectivamente. Non? As dúas cousas. Así. E además, hasta ten unha luz no Claro. corazón. No peito, o corazón do amor. Bueno, Carmen, pedíasnos orellas, non? Orellas, sí. Un pouco de orellas. Ti tes algunha preferencia se che gustan máis a orella de porco, por exemplo, ou as orellas doces? Pois mira, as de porco é que me encantan. As doces tamén, pero as de porco tamén. Mira, As dúas. estou facendo, Carmen, unhas mira. salgadas boísimas, Para xa facer a verás. cousa aí Crocantes. moito mellor que as miñas, Estas están cocidas xa, aquí estou aplastando uns millos, Sí, que vai ser como un... Eso como vai un, ser. como un Salto. Esos van a estar buenísimas. un aliño crocante para elas. Sí, sí, E con, moitas con cousas. esta especie de migas Sí, de, sí. de pan que estou facendo tamén, se van facendo aí pouco a pouco. Mira, esta idea está Eso moi é guai, unha idea que, vamos, A eu que non sí? sabía. Sí. Esto é- Touciño, A mí non se me pan. ocurría eso, Buah, No, pues xa verás como che vai. Pode gustar. lulir, si queres, No, xa Non te chega, preocupes sí. que... Sin acercarse. Non vai que acercarse arrímate moito, que, Sin vai, que é unha acercarse, pasada, xa- sí, xa sí. chega, Este invento sí, gústame, sí. porque é Sí. fácil de facer. Es moi fácil de facer, e despois aí podes ir romper dos huevos, tapas. Sí, sí. Que boa esa. Eu non o fago tan, Escachas dun só. Non tan necesitas petiminis nada non o fago eu, Sí, sí. No, pero No, mira, facendo no. así, simplemente ahora con dos huevos rotos Sí, aí, xa está. xa non está. necesitas nada máis para ser feliz. Que boa idea, Que che den a Muy ben. hipoteca, nada máis. Xa está. Más ben que che paguen a hipoteca. Eso, bueno. E despois... De momento que xa vai andando. Bueno, vamos a deixar aquí a don Xulio Mato e imos con Merche, vale? Vamos con Veña, Merche, vamos para lá con a ver Merche, que va. nos A ver, Hola, Merche. Carmen. Hola, que tal? señorita Rodal. Jolín, con fresas Eu e estou todo. facendo, claro, unhas orellas doces. Pero con fresas. Sí. Vas a alucinar con isto. Por la que nunca rí. Vai No, a no, ser... eu Estás tampouco. conmigo con fresas, eh? Esto... Sabes, comeche algunha vez os mirfollas? Ah, sí, con Vale, café da naranxeira. Tamén con as grozadas. Tamén. Pero non, vou facer como se fora masa de follado con unha crema dentro, cun merengue, os milfollas. Sí, sí. Pois entón algo así, pero con orella en vez Masa de orella, en vez Masa de- de orella en lugar de masa de Estupendo. follado. Estupendo, Si eso as E tes, será... despois tes a vale sorte de que levar- che van facer o prato principal e a sobremesa. Eso será unha bomba, non? Vale. Entonces eu entendo, vai ser merengue por capas, non? Merengue amorodo, Claro, vai a levar unha orella de base, merengue polo medio, outra orella e despois amorodos por riba. Estupendo, eso será... Oh. moi ben. Merengue amorodo, orella. Pues nada, Merengue temos la amorodo, comida- orella. temos la comida y Vai a el levar postre. solo unha capa. Mira, temos la comida e o postre. Claro, Pues sí. ten un menú completo. Todo o menú completo. Pois sí, está moi ben. Bueno, Pois moi Carmen, ben. non sei se hai algunha das dúas que che faga especial ilusión probar ou se vas Bueno. probar, se vas intentar, pois... Mira, sí, espera. ilusión fai máis dúas, porque son de formas diferentes que eu as dixen, o que as fago e que as probei tamén. O sea son que- formas diferentes. De momento que non te molles. Non me mollo, pero as dúas me dan moitas ganas de probar. Sabes que tes que escoller unha ao final do programa, non? Pero dállete. Xa. Bueno, pues vamos a pedir que vas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Vale, vale. Un aplauso para Carmen Darbo que está con nós con a volta co prato da televisión que che come a orella. Mirade. Amorodos, Que xa os empeza a ver tamén nos picadiños, supers. que vamos a facelos dun xeito moi especial, moi diferente. Imos facer un caramelo, pero con vinagre de Módena. Espera. Imos facer Caramelo un con caramelo. espera. Saberás, resalta un montón No. todos os sabores dos amorodos. E es ben. Sí. O que o proba, non o proba solo unha vez, non o comes solo unha Repite. vez. Sí. Sí, non? Sí. Pasa como con este programa. Unha vez que o ves unha vez, Repítese. repites. Sí, todos os días. Pois atención, porque imos facer caramelo con vinagre de Módena. Sí. A ver, como se fai eso, Merche? Aí está. Vale, vamos, Vinagre de deixamos aí Módena. os amorodos. A ver, Pois nesta tarteiriña botamos azúcar, a ver que sae de aquí, imos facer unha... A ver que sae de aquí. Vale. Bueno, por outro lado aquí Doulle temos... lume aquí, sí, uno. temos Canto. o aceite aromatizando cun poquinho de... Canto que eres deste? Aí, a 7, sí. A 7, veña, a 7. Vale, Vinagre, entón. non é o vinagre balsámico, é o vinagre normal. Podería ser vinagre vinagre normal. de xerez, En Ah, lugar vale. de botalle agua, botamos un poquinho de vinagre. Facemos un caramelo, en ese caramelo botamos os amorodos. Si os cheira moitísimo vinagre. No, pero estás botando moitísimo vinagre. Non te preocupes. Oh, Non teñas medo. Despois probas esa medis, vale? No, sí. Deixamos que se faga caramelo. Botamos os amorodos picados e listo. Por aquí temos o aceite de xirasol, que ten menos sabor. Cun par de lascas de limón para aromatizar. que che é moi encanta. importante. Aromatizar é a túa paixón, verdad? E despois estiramos as orellas. Que? Bueno, Aí sí estamos. No, pois vamos deixar aquí Tranquilo. a Merchi Rodal aromatizando e facendo
con vinagre de Módena amorodos. Veremos que sale. Resalta o sabor dos amorodos. Sí. Eu, mentres tanto, voulle contar cousiñas de Galicia, así que ti queda aquí, vale? Estás ben? Sí. Sí? Sí. Segura? Necesitas algo? Namorada, estou moi namorada. De min? Dos amorodos. Sabor de amor, culpa de la fruta de la pasión, labios de fresa... Veña, voulle contar cousiñas de Galicia, ala. Quédate aquí, querida, que eu marcho, porque hoxe é un día complicadísimo, aínda estamos no entroido, pero tamén é mércores de cinza, así que oficialmente empezou a cuaresma. Pero, ademais, sabedes o que é? É San Valentín. E que lle facemos nós? Pois darlle a todo. A quen lle queredes comer a orella? A Merchi. Ela aposta hoxe por un dos nosos doces de entroido máis populares, unha desas masas fritidas que tanto nos gusta elaborar nestas datas. Pero destas datas tamén é propia a orella de porco que cociña Xulio, outro bocado que é obligatorio neste mes de cocidos e exaltación da carne. Din os expertos que podemos distinguir nela un universo de sabores e texturas. Cartilaxe, xelatinas, touciño, frevas... Eu anímovos a desalgala, cocela e deixarvos levar pola paixón gastronómica. E xa que estamos en San Valentín, a ver, lembrade que cociñar para os vosos seres queridos é un acto, máis ben, é o acto de amor definitivo. Que isto é Galicia, Lembrade, por certo, darnos moito amor en modo de likes en @avoltascoprato. Seguídenos, por favor, que queremos, xa sabedes, superar o Luar e o Land Rover. É o noso objetivo vital como programa. Ser os máis grandes da TVG. Chegaremos, algún día. Ou non. Por máis queridos, polo menos Xulio, os máis queridos. polo menos. Non, que a xente di, que boa persoa Pero malo será se Malo temos será. isto cheo de deusas e raíñas. Sí. Menos ti máis eu. Menos ti máis eu, que somos uns... A ver, tes un montón de cousas por aquí, a ver. Mira, aquí o que teño é o pan que tiñamos co tociño entrefebrado e botelle por riba, vamos a botar uns poucos máis, Ajá. os millos moídos, vale? Entón, agora aquí o que temos é algo crocante, Dios, bocho, é curiosísimo, sí. Chupamos todo exceso de graxa, vale? Entón, e agora por este outro lado temos a plancha xa quente, vale? Ajá. Vamos cortar a nosa orella en trozos non moi pequenos tampouco, O sea, cachos xenerosos. Sí, xenerosos. Non, estamos rematando un troido, xa te saltou aí. Está cocida, Xelatina. desalgada e cocida, Correcto, lembrade de salgala, vale, que é Ben importante. cocida. Ala. Pues plantámola aí para facer unha costra. Buah, que pasada, que pasada. Bueno, imos coa Eu pregunta facillo de tamén. concurso de Don Xulio Mato, que é moi sinxela para a xente que está na casa. Que partes do porco utiliza hoxe Don Xulio Mato? Digo as dúas ou solo esta? Di as dúas. As dúas, pois fundamentalmente a orella, pero bueno, subimos la posta co fuciño. Vale, entón que? Fuciño e orella. Veña. Vale. O morro, se nos queren O decir, morro, non? sí. Vale. Orella e fuciño, 664-483419. Chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euriños para regalar a alguén que este enamorado ou non, Quer decir, para todos son estes 50 euros. Así que chamade, por favor. Eso foi unha bomba, Eso foi a orella. Mira, vamos a tapar así un pouquiño para que non che salte, vale? Orella e Esto queda morro. super rico, por qué? Porque gelatinosa, Sí, sí. que non che pasa nada, hombre. No, Gelatinosa e con esto vamos a facer que quede crocante. Entonces, dúas texturas espectaculares. Eu do único que me fío é do que acaba de poñer aí en riba, para que non salte. Claro, O truco para de que non salte. Xulio. Mira, vamos poñerlle tamén algo, Sí, sí. algo saudable, Ti conta, maina distancia. Uns pouquiños tomatiños que van a ser unha guarnición estupenda para... É tan saudable a túa receita que o deixes aí nunha esquina, non? No, poñes aí porque Aí. aquí non me collen. Por aí. Entón, mira, e aquí o que vamos facer é... Para que lle pasa esa orella? Pois que a orella ten auga, cañotas. E a auga, Claro que- e a auga salta. Pero Ten vida ten propia. vida propia. É que... Nunca, na vida estivo tan cerca da cociña como estes días. No, estou me poñendo nervioso. Mira, aquí teño tomiño, romeo e perexil, vale? Vale. Que vámoslo picar, vámoslo mesturar cos millos que temos aquí. Herme, desde aí. Sí, no, escoitote, pero... Bueno, pero salta porque é normal que salte. É perigosa esa Esto aquí orella, facémoslo nunha plancha. Na casa podemos facer nunha tixola que teñen tapa. Poñemos a tapa, así non vai saltar. non se che pasou pola cabeza facelo así. É que non tiña tapa para tixola. Claro. Non No. tiña tapa para tixola. Aquí, para que sufra o cañotas aquí diante. Sí. Bueno, algo tens que sufrir, non é todo vivir, De verdad. Bueno, mira, mesturamos cos millos. Pero que va... O sea, vai salir un porco de aí, No, o porco marchou agora. De verdad, Xa de teríamos verdad. aí. Mira, sabes que onte chamaron de Bilbao? Sí. Pois hoxe chaman de Vizcaya. Non sei de onde. Bueno, Pero de Vizcaya sí. É da mesma zona. Yo sei, a ver se pero- vai ser o mismo. Pero veremos. Begoña, que tal? Boa tarde.
Buena tarde, A ver, de onde eres? De Erandio, non? de Erandio. Coñeces Hola, Erandio? Begoña. Estiveches en No, Erandio? non estiven, sei onde estaba, non estiven. Bueno, pois hai que ir visitar Erandio, que seguro que é moi bonito. Bueno, Begoña, gusta a orella de porco ou ali non se consume? Sí, yo voy a veranear a Galicia. Ah, bueno, entonces xa, claro. Entonces xa orella de porco todos os días. Bueno, pois por 50 euriños, que dúas partes do porco utiliza Xulio hoxe na súa receita? Tocino y orella. Bueno, Bueno, que eso é un vacío legal. Eso é un vacío legal, Que Porque dixo? orella, dixo touciño. Tuciño. Claro. Bueno, en realidad a protagonista é a orella que acertou, non? Sí, sí. O sea, Eu... touciño Y tamén. morro. Tuciño tamén leva, entón... Y morro. Veña. Morro, vale, Morro, vale, veña, vale, pues vale, morro, moi xa ben, moi está, ben, moi ben, perfecto. moi ben. Moi ben, 50 euriños que marchan para Erandio, para Vizcaya. En realidad tiñas ti razón, porque touciño tamén é de Claro, porco. tamén o leva. Claro, é así, tens Mira, razón. pois mira, Begoña e Cañotas, ves como vai facendo unha costriña por aquí Sí, xa? sí, vaise selando. Isto é unha pasada. Isto vai estar Isto é moi unha bo, pasada. moi bo. Bueno, Begoña, pois un bico enormísimo. Moitas grazas por chamar, vale? Vale, agur. Veña, Agur. agur, agur. Agur, agur. Chao, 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 chao. Vou deixar a Xulio que me pon un pouco nervioso. Sí, estás hoxe coa un súa pouco- orella, a súa plancha ou con Merche. Contame, Merche, como vas? Estou Veña. fritindo as orellas. Estou, en vez de facerlle a forma típica de orella, Son pequenas, son pequenas e son redondas. e redondas, son pequenas e redondas, Porque que van a orellas ser máis mini raras. tortas. Xa, xa. Cada orella, cada dúas orellas van a dar unha torta. Ah, vale. Claro, porque o que dicías ti é que vai ir orella, Merengue. merengue, orella e amorodos. Sí. Vale, vale. E vale. fritímolas como se friten os donuts, vale? Con papeliño estiramos encima dun papel para que sexa doado de levalas a tisola, vale? Poñemos Pero- así. Para, acabas de meter papel na... Sí, na e papel. tisola. Non pasa nada. Ah, e soltas, e que truco máis Sí. bo. E así estirámolas o máximo posible, porque canto máis estires a orella, máis rica queda. E acaba de Queda gustarme crocante. moito este truco de Merche Rodal, Moi guai. O sea, que é moi fácil, porque ti pégalo co papel do forno, non métela así. Mira, estiro unha máis, mira. Sí, sí, por favor, queremos Collo, ver o un cachiño proceso, de o masa. proceso completo. Hai que botarlle un poquinho de aceite. Mira, teño aquí un poquinho de aceite. Nos dediños, non? Mais Sí. ben para manixar. E aí no rolo tamén. Porque non se bota a fariña, simplemente un poquinho de aceite e estiramos, vale? Ah, Intentamos a darlle forma redonda, pero senón axudámonos co coitelo, vale? Así estiramos moi ben, moi ben, moi ben. escoita, é o momento no que montas o pastel, que é o Sí. obxectivo deste programa, Sí. cando vai? Ahora xa, mira. Ah, vale. Dalle así. Vale. Vale. Esa miracho o resto, vale? Esto despois va para dentro. Forma redondiña, levamos para dentro. Esa Claro, sacamos a outra. estou pensando, a xente na casa dirá, vamos a ver, esas orellas non chegan pa nada en calquera casa. Pero non para un vos día de esperes. San Valentín como a hoxe, No, porque son ademais para facer unha torta. Claro, claro, Non son claro. orellas normais, como as que vedes así. No, estas son pequenas porque vai ser unha torta que vai facer Merche Rodal. E aquí está facendo, pois, amorodos con caramelo. Mira, estes que leva apagamos. vinagre de Módena. ves que xa ten aspecto Sí, de está máis caramelizado, sí. Pois ahora apagamos e aí botamos estes amorodos. Ai, que desgracia isto. No, por Aí. favor, Merche. Xa verás, Merche. nada. Esto vai Espero estar que este bo, riquísimo. Vas a Eu alucinar, chaval. agardo que este bo. Vas a alucinar, chaval. Sí, Sí, bueno. vas a alucinar. Teño que dar o beneficio, da dúbida porque hoxe é o día dos namorados, así que, bueno, veña, vou falar co público e vou falar con Carmen de Arbo, veña, arrancamos palo. Ahora é cando, sabedes que dicía que había que aplaudir? Pois ahora, é o momento. A ver, Carmen, como estás? Bien, bien. Ben, ben, ben. Ben. Fixéchelo ti? Sí. E logo, No, que me gusta. tamén son costureira, fago de todo. Bueno, entón xa, claro. Cociño, fago de todo. A mí sabes que sempre tuve envexa de xente que sabe coser, que me gustaría coser ben. Pues bueno, mira. Porque o único que sei facer é poñer un botón, é complicado, Claro que sí. É atragántase a veces, Sí. Mira. Más pincho, bueno, esas cousas que pasan. Estupendo, coser a máquina é unha maravilla. Ah, bueno, xa, pero xa. Eu estou Para coser falando... un botón. Claro, eu estou Eso se che falando dun complica. fío, sabes, aí xa me costa, xa son un Claro, pouco pois mira, eu negado, anta noite, as tardes da noite estaba cosendo. Joder. Claro. E a que hora te puxeches? Bueno, despois de cenar, o sea, tampouco non foi moito tempo, pero sí. Bueno. Pero sí, entón. Que che parecen as receitas? As receitas teñen unha pinta que prometen, Eso están... Vouche dicir unha cousa, porque non sei se a sabes, pero hoxe
no A Voltas co Prato, señoras e señores, temos unha batalla de orellas doces contra orellas salgadas. Salgadas. Con unha pinta estupenda. Buah, Oh, espectacular, eso, Espectacular, eso Ti é cal unha delicia. crees que vai gañar? Non sei por que, mira, se unha eso, a outra... Bueno. Por nada, marchamos, deixamos aquí a Carmen, despois virás probar, vale? Claro, hombre. Un aplauso para Carmen, veña, vamos, Pablo. Don Xulio Mato, no, vou con Merche. Perdón, Bueno, foi mira. con miña. Que selección musical máis boa hoxe, Ala! Tapamos. Espera, saca, aí, que se vexa, saca. Mira que chulo por dentro, Orella, merengue. Podría ser nata. Sí, pero con merengue está máis rico, ¿no? O merengue é máis romántico. É máis romántico, Bueno. é máis destos días, sí. É máis destos días, ten razón. Ahora un poquinho máis por riba. Ajá. Colofón de Os Amorodos, vale? Ai, O sea, realmente está É moi moi- guai porque moi de San Valentín, É ¿no? moi para o Día dos Namorados, pero tamén é de entroido. claro, O son sea, orellas. Está moi guai, Merche, Dous de de verdad. tres, che dicen que isto Sí, sí. era... E agora Bueno. nada, un poquinho de adornar con azúcar e moito, listo, xa, isto xa está. Vale, pois vamos a dar un aplauso á queridísima deusa das tortas, Merche Rodal, porque é unha auténtica artista dos postres, das sobremesas e de todo o que se lle poña por diante. Mirade que nevarada, ala, mirade. Mira que bonito así, Con estes días de calor parece increíble que neve, verdad? Sí, pasa, é así. Bueno, por 50 eurillos á xente que está na casa, que froita lle engade Merche á súa orella 12? Amorodos. Amorodinho. Fácil. 664-483419, chamade, temos 50 euriños en xogo. Que froita engade Merche á súa orella 12? Amorodos. Amorodos do amor. Sí, é así. Vamos con Xulio Mato. Eu estou. Estou esperando por ti. Que tal, meu home? Mira, Atende, Galicia, atende. Mira. Atende, derrétete, Galicia. pan crocante, Va. con tociño entrefebrado, un fociño de orella, os tomatitos para dar o toque ese saudable que decíamos, e por riba, pois máis millos crocantes. Unha fantasía. Que fantasía. O colesterol. Vou pedir tamén un aplauso para o único, inigualable, É un aínda entrante. que me meta con el, Xulio Mato. Aí está, un aplauso por él. Orella 12 contra Salgada, recordade, Orella 12 contra Salgada no Voltas co Prato, marchamos para aló e creo que Vamos. chegou o momento de que se levante Carmen de Arbo. Un aplauso para ela. Carmen, vente por aquí. Vente conmigo. A ver, que esto... Imos solo. A ver, qué pinta. ponte por aquí. Que pinta. E xa que- sabes que tes que probar as dúas receitas, tanto a 12 como a salgada. Xa. Ese é o obxectivo, é dicirnos Bueno, pues vou a empezar pola salgada, cal é que máis Como a te vida gusta. misma. Home, sí, é mellor empezar polo prato principal e deixar a sobremesa para despois, Claro, non? vamos a empezar por este, a ver. Veremos a ver que é o que pasa, porque é bastante curiosa. A receita de hoxe son completamente distintas. Imos á Coruña. María, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien. A ver, a ti a orella 12 ou salgada? 12. 12. Bueno, Bueno, a ver, ten que haber cousas para todos os gustos, non? Como se dice? gustos para todas as Gustos para cousas. todas as cousas. Pero unha salgada de primeiro ou unha 12 de segundo. Bueno, é verdade. Bueno, pois María, por, Vamos ahora a ver por esta. 50 euriños, que froita lle engade Merche á súa orella 12? Amorodos. Moi ben. 50 euros que van para a cidade herculina, 50 euros que van para María. Un bico moi grande, vale? Gracias por chamar. Chao. Chao. Hasta loguiño. Ai, anda probando no de Merche. Recordade seguirnos nas redes sociais, @voltas co prato, por favor, que queremos chegar aínda máis longe. Además, están aí todas as receitas, Xulio. Home, Isto- hasta a miña. Hasta as de Xulio están por aí, sí. E ademais, recordade que Carmen, Está moi que é ben. de Arbo, son expertos en lamprea, pero hoxe non come lamprea. É así, hoxe come orella, é o que hai. Imos alá. Carmen de Arbo, que sigue, ela sigue, como dixo, comeu casi todo o prato, pero a nós danos igual, Tapa Están eso. buenísimos Tapa todo, eso, ¿eh? tapa eso. A cousa está complicada, Está eh? complicada a cousa, pois chegou o momento. Carmen de Arbo, Está despois de complicada. probar... Espera, déxame acabar de probar un pouco máis. Así. Non sei se está claro quen vai gañar, pero a un prato deulle moita caña. Comeuno moito. Bueno, os dous están estupendos, eh? Pero, bueno, déxeme facerche pregunta, vale? Carmen de Arbo,
Que engaña? O a voltas co prato? Merche. Merche Rodal! Merche Rodal! Home, moitísimas gracias por vir, vale? Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas. Quedamos coas orellas doces de Merche. Chao.